pero tamén hai que agardar para conseguir ser o año máis bonito de Galicia. Isto é o noso concurso que empeza hoxe. Temos a Manolo, primeiro participante. Ímolo coñecer un pouquiño mellor. Con Manolo ven o seu dono, Juan, que aquí o temos, que está un pouco nervioso, non sei por qué, non sei se gañamos, non gañamos. Home, ainda non coñecemos os outros. Claro. Malo será. Pero agora ves co resto da familia. Mateo ven sendo teu sobrinho. Sí. Que tal, Mateo, como estás? Ben. Ti que pensas, Manolo vai gañar ou non? Que? De que sí? Parece que sí. Se ti non confías en Manolo, quen vai confiar? Nadie. Mira, Mateo, podes abrirlle aí un pouquiño, porque Sí. está aí encerradiño. Eu penso que quere coñecer mundo, non sei se será quere boa idea isto, coñecernos. Juan, vemos que bonito é, porque bonito é ben bonitiño, pero como é o seu carácter? É malo. É malo. Que malo? Como que é malo? É Iso malo. non pode ser. A ver, eu vexo que está portándose moi ben. Penso que igual esti un pouquiño máis malo que a él. Ou non? Sí. Ah, A mí mira. o que menos me gusta de Manolo son eses cornos, esa cornamenta ameazante, non sei eu. E ainda por riba me dis que é malo e abrimos a porta. Como veña cara a min, temos un lío. É malo, pero non ven a man nin eso, pero non truca ni nada. Non truca. Está ben. Samuel, Eu vexo que está ti és cuñado. Eu son cuñado de Juan e o pai de Mateo. Ai, o pai de Mateo, cuñado, polo tanto, de mira, alá eles que eu son de fora, Sí. non? Decíasnos que Juan non só ten boa man co año, con Manuel, Sí. senón que pasou cun xato aí? Que lle fixo o xato? Sí, bueno, el ten a pasión así polos animales, seu pai ten vacas, puchos, porcos, e botelle unha man a comerar todo eso. Sí, pero criou un xato aí a base de biberón, Sí. e agora que pasa A con ese comer- xato? Monto nele. Montas no xato, como se fose un cabalo. Sí. Vamos. Até monto eu. Ti tamén mo montas, sí. E vai moi rápido. Sí, non? Como vai, É Mateo? mansiño, ven a man. É mansiño, ben a man. E como se chamades ao xato? Palomico. Palomico. Ten nome de cabalo. E corre moito, corre. Alguna vez tiraría contigo, Mateo? Sí. Caiches, ti. Casi. É que non ten moito onde agarrar tampouco. É un xato pequeniño non ten nin cornamenta aínda, non? Non ten pelo ni nada. Entón onde se agarra? Ao cuello. Así. Bueno, sí. A ti gustaríache seguir os pasos do teu tío Juan, Mateo? Sí? Dedicarte tamén á gandeiría, aos animais? Sí. E logo de estudar? Tamén. Tamén. Claro, podese facer todo, non? Unha cousa non quita a outra. De momento ainda son moi pequeniño para tomar esas decisións. De momento vai ajustando o mesmo que é seu tío. Vai tendo a mesma pasión tamén. E a ti non te levou Deus por ese camiño, que? Sí, a min levoume por outro. Por A cal? min levoume o de comprar o sal co aceite, eles que vayan criándos, e eu doulle volta a volta. Oi, no, que miro para Manolo, se gaña o concurso, diso nada, esas ideas fora, No, Sí, bueno. sí, Manolo no. Manolo ainda é... Manolo é deles. Manolo ainda é un año, pero ata que idade, ata que meses continúa a ser un año? 7. 7? 7 meses. Mira como sabe. A ver, Moi ben. 7, un ano canto. 7. Eu aí sí que non... Mais ou menos un ano, despois se pasa a ser un... Claro, por iso se Claro, chama año. a partir dun Por ano, iso se non? chama año, claro. Ainda lle quedan uns mesiños para ser un año. Ti, que antes dixeron que él se porta mal. Ti crees que Manolo portase mal? Ti, como se porta? Como se porta Manolo? Non sei. Porque Como? uno non foi na busca da leira. Ti non fostes buscar onde, pero te has ido co tío a leira, Claro, onde el. Foi algo Trucouche bravo. algunha vez? Non. Entón, mentira ao tío, será buiño. É manso. Sí. Ti coñeces a Manolo dos contos, Mateo? Sí. Sí. Pero coñécelo personalmente, falas con el, é veciño teu, non? Sí. Quen é máis malo, Manolo dos contos ou este Manolo? Teñen que trucar os dous a ver quen é máis malo. Mira, fago xa pregunta de outro xeito. Quen é máis guapo? Home, que este Manolo é guapísimo. Dame un saludo a Manolo, dos contos. No, aburrir non vos aburrides na casa, me parece a min, Entendes? Ali hai entretenimiento bastante. Alegría non falta,
E ti que máis animais tes, Mateo? E jaliñas. E cal é o teu animal preferido? Cabalos, porque puedo montar. Ah, Pero gusta para que, montar. se xa tes o xato. Claro. Pero É non diferente. teño riendas, nin puedo girar. Inteligentes. Agárrase mellor ao cabalo, verdad? Sí, porque teño o ajarlamiento da silla. Eu creo que o futuro da granxa está máis que asegurado, eh? Sí. Aquí hai remuda, eh? Polo menos uns anos, verdad? Aquí hai remuda xeracional. Pois, anda que se Manolo gaña o concurso de Año Bonito. Eu creo que sí. Parece que voy a ganar. Ti crees que sí? Veremos a ver os demais como son, eh? A ver, me parece que él é o único que ven. No. Como o único que ve. E agora nos vas a chamar máis xente. Non viste nas chamadas, cantas había? Ti non biches a Marcos Pereiro que estaba que non daba feito atendendo os teléfonos, a cantidade de xente que está chamando que quere participar no concurso. Sí, pero igual non teñen años. Ou igual teñen Mateo, años que son máis feos. mira unha cousa. ¿No? Esa, cal é a cámara de Mateo? Esa. Esa é a túa cámara. Detrás desta cámara está todo o mundo mirando para ti, tes que convencelos para que voten por Manolo como Año Bonito. Convénceos aí. Por que ten que gañar Manolo? Dille. Porque é o máis bonito. Non se sabe aínda, pero me parece que vai a ser. Ah, pois, Vai ser o año máis bonito de Galicia. Me parece que sí. Pois ti tamén ojalá és tan sexa bonito, así. Sí, señor. Grazas por vir. Grazas por vir, Mateo, Samuel e Juan, o dono de Manolo, o De Manolo. protagonista, a pesar de que vos moi ben, o protagonista non esquezamos que é Manolo, eh? Está claro. A ver que pasa, a ver si realmente, se finalmente se converte no año máis bonito de Galicia. Sorte, grazas. Bueno, agora onde imos? Imos a